Hoxe, en moitos concellos de Galicia, os nenos de 3 meses a 3 anos poden ser escolarizados en galescolas como esta de Cambre. Hoxe o ensino é un dereito universal, pero non sempre foi así. Para chegar ata aquí, ata un ensino público, gratuito, en galego e para todos os nenos e nenas, houbo que percorrer un longo camiño. Neste capítulo, imosles contar como se pasou do latín ao galego, a historia do ensino en Galicia, de como o ensino pasou de ser o privilexio duns poucos a constituir un dereito fundamental de todos. A educación entendida como a transmisión de valores e de coñecementos aparece a miúdo ligada á escritura. Os atenienses mostraron un particular interese polos métodos pedagóxicos. Saber ler e escribir, expoñer as ideas en público e disciplinar o corpo eran a base daquel ensino que recolleron os romanos. Os textos dos pensadores gregos e romanos e as súas linguas, sobre todo a latina, constituíron durante séculos a base do saber culto e ata hai pouco minoritario. Pouco sabemos do proceso educativo na Galicia en época romana, cando éramos unha provincia do Imperio. O que si coñecemos é que na Idade Media o idioma dos romanos, o latín, seguía sendo a lingua da cultura escrita, aínda que xa convivía coas linguas romances. Daquela, o latín non era a lingua do pobo, era a lingua da Igrexa, que xa no medievo se fixo co control do saber e da moral. As escolas catedralicias e os mosteiros convertéronse na Idade Media nos centros e nos custodios da cultura letrada. O saber estaba enfocado sobre todo á formación do clero, pero tamén á conservación de textos escritos. Nas catedrais e nos mosteiros, os relixiosos copiaban manuscritos e códices que formaron as primeiras bibliotecas. A Catedral de Santiago incorporouse a estes mesteres, polo menos desde o século XII, nos tempos do arcebispo Xelmírez. Un dos códices que se elaborou na catedral no medievo é o denominado Tumbo B, unha compilación de documentos pontificios, reais e privados da Igrexa de Santiago. O Tumbo B, que foi elaborado por un grupo de copistas, gárdase aquí no arquivo da catedral como un dos libros máis prezados. No medievo, certas ordes religiosas como os dominicos ou os franciscanos comezaron ademais a preocuparse pola educación. Xa no Renacemento, a orde que máis destacaría neste eido foi a dos xesuítas. Da creación do primeiro colexio xesuíta en Galicia e dun dos seus profesores máis famosos é do que trata a nosa seguinte historia. O padre Gaspar Astete é un dos 3 profesores de gramática do colexio dos xesuítas en Monterrei. Leva aínda poucos meses como docente, pero xa se sente con forza para enfrontarse todos os días desde as 7 da mañá cos seus alumnos. Nenos de entre 9 e 14 anos que xa saben ler e escribir en castelán. A maioría aprendeu coas súas familias ou cun profesor privado. Son fillos de fidalgos, comerciantes, artesáns, aínda que tamén hai algún fillo de campesiño acomodado. Moitos son das terras de Verín, pero tamén do norte de Portugal. O que van aprender agora é latín. O normal é gravar o texto na memoria por repetición. Pero hoxe, a maior preocupación do profesor é o certame público de declamación latina que se vai celebrar entre os mellores alumnos dos máis de 300 que xa ten o colexio. En esta tarefa, o profesor conta con axuda. Astete ten como discípulo aventaxado un mozo verinés, fillo do fidalgo Pedro de Luaces. Nomeouno de Curión, é dicir, encargado de 10 alumnos aos que lles axuda a estudar. Pedro é un rapaz responsable e estudoso, pero ten que padecer, como outros alumnos da clase, as bromas de mal gusto da ovella negra do grupo, Gonzalo Gaioso, tamén fillo de fidalgo. Gaspar Astete non dá feito nada bo de Gonzalo malia aos múltiples castigos, incluído algún corporal a cargo dun corrector da compañía, porque os profesores xesuítas en ningún caso lles poden pegar aos seus discípulos. Aquí neste outeiro, onde se construíu este parador de turismo, estaba situado o que foi o primeiro colexio dos xesuítas en Galicia, xusto en fronte do castelo de Monterrei.
Sería precisamente o señor daquel castelo, Alonso de Acevedo e Zúñiga, o terceiro conde de Monterrei, quen patrocinaría o colexio. Daquela Monterrei era unha vila moi pequena, de apenas 50 veciños, pero o conde, co seu espírito renacentista, quixo deixar aquí a súa pegada. O primeiro colexio dos xesuítas fundouse en París en 1540. 7 anos despois abríase o primeiro de España, o de Gandía, e 9 anos máis tarde, o de Monterrei. Despois viñeron os de Santiago, Monforte, Ourense, Pontevedra e A Coruña. O certo é que os colexios de xesuítas durante o século XVI estendéronse por toda España e por toda Europa e que constituíron unha das grandes armas da contrarreforma católica. O seu obxectivo era frear a expansión protestante mellorando a formación dos clérigos e da elite social católica. A Orde dos Xesuítas, creada por Ignacio de Loyola, implantou un sistema de ensino uniforme, baseado no estudo do latín e cunhas regras moi estrictas e un forte sentido doutrinante. Esta gramática latina de Manuel Álvarez e esta arte da retórica de Cipriano Soares eran algúns dos libros que tiñan que consultar os alumnos dos xesuítas, tamén os de Monterrei, no século XVI. Algúnas edicións daquela época gárdanse aquí, na Biblioteca Xeral de Santiago, pero eran os xesuítas os únicos que se dedicaban á ensinanza en Galicia? E que pasaba coas mulleres? No século XVI case non había escolas de instrucción primaria. Os nobres tiñan titores privados que lles ensinaban a ler e escribir, e nas cidades e vilas había algúns profesores que nas súas casas lles ensinaban as primeiras letras a aqueles poucos que podían pagar os seus servizos. A competencia dos colexios de xesuítas eran as preceptorías de gramática, rexentadas por clérigos, onde se impartían clases de latín. As mulleres estaban excluídas do ensino e só algunhas nobres recibían certa formación, sobre todo de doutrina cristiá, en conventos e mosteiros femininos. Os fillos das familias nobres máis distinguidas de Galicia continuaban os seus estudos na Universidade de Salamanca, ata que o arzobispo Alonso III de Fonseca lle deu o impulso definitivo á creación da Universidade de Santiago en 1526. Pero apenas 30 anos despois da súa fundación, os xesuítas, conscientes do papel que a universidade ia desempeñar no futuro, intentaron facerse co seu control co apoio do novo arcebispo de Compostela. A cousa non foi para diante porque o cabido catedralicio puxose en contra e os xesuítas perderon a batalla. Pero volvamos coa historia dos alumnos do padre Astete. No sistema educativo dos xesuítas e tamén en Monterrei, todos os actos tiñan por finalidade potenciar a disciplina e o esforzo para conseguir os obxectivos máis altos na vida. A adolescencia consideraban o paso da etapa do xogo á da competencia e a loita. E o xogo pasaba a ser tamén loita e competencia. Un pau como este, unha bola de madeira e unha chaira onde poder facer un buraco é todo o que fai falla para xogar á porca. Un xogo que é unha mestura de golf e de hóquei e que tiña como obxectivo potenciar o instinto competitivo dos rapaces. O que ten que facer Pedro é introducir a porca ou bola no burato central. Os demais deben impedilo e ao tempo non deixar que Pedro poña un pé nos seus buratos, xa que quedarían eliminados. É un xogo competitivo que ás veces se transforma en enfrontamento e no que hai que demostrar forza e maña. Os xesuítas tiñan que velar pola moral e polo comportamento dos seus discípulos dentro e fora dos colexios. Os estudantes que non eran da zona, a maioría, residían en casas particulares ou en mesóns de Monterrei e de Verín, e os donos das casas tiñan que informar aos curas da vida que levaban os estudantes. Imaxinan que hoxe os profesores tiveran que responsabilizarse da vida que levan os estudantes fora das aulas, incluso de noite? Os profesores xesuítas, como o padre Astete, visitaban pola noite sen previo aviso as casas onde se hospedaban os seus discípulos. Mandábanlle á caseira erguer o rapaz e revisar o cuarto por se atopaban algo indebido. E non era infrecuente que algúns gardasen unha arma. Os alumnos daquel colexio de xesuítas hospedábanse en pensións e en casas como a esta do vello Monterrei. Informes e cartas da época aseguran que os xesuítas visitábanos frecuentemente de noite e que lles requisaban as armas. Era un método para manter a disciplina.
Pero, finalmente, que pasou con Pedro Luaces? Pedro de Luaces demostrou fronte aos seus compañeiros competidores e, sobre todo, fronte aos profesores que era o mellor declamando en latín. Para o padre Astete tamén supoñía un orgullo e na súa mente xa lle estaba dando voltas a idea de convencer a Pedro para que se fixese novicio e se unise á compañía de Xesús. Pouco despois, Gaspar Astete regresou á súa Salamanca natal onde seguiu dando clase. Alí escribeu un catecismo, que ata os anos 70 foi de obrigado estudo nas escolas de toda España. Seguro que moitos de vostedes aínda recordan isto. Sois cristiano? Sí, soy cristiano por la gracia de Dios y méritos de Jesucristo. ¿Qué quiere decir cristiano? Cristiano quiere decir discípulo de Cristo. Pero, realmente, cantos galegos sabían ler o catecismo ata hai pouco? A comezos do século XVIII, só o 20% dos homes galegos sabía ler. A porcentaxe empeoraba e moito se falamos das mulleres, mal chegaban ao 1%. Contra finais do século, esta realidade comezou a mudar. O comercio, a obrigada mobilidade dos traballadores e a incorporación das ideas da Ilustración fixeron que parte da poboación vise necesaria unha certa alfabetización, non tanto para ler libros, senón para evitar enganos en tratos, preitos e tamén para entender as cartas dos familiares emigrados. Creáronse entón por iniciativa particular numerosas escolas, sobre todo nas vilas, financiadas por comerciantes, burgueses ou indianos. Eran escolas de primeiras letras, onde non se ensinaba latín nin galego, senón castelán. Eses centros de instrucción déronse en chamar escolas de fundación. Escribir con tinta e con pluma non é tarefa doada se non se ten práctica. Nas escolas de fundación do século XVIII ensinábase a ler e escribir. E que pasaba no rural? Pois que se empezaba a sinalar os que non sabían escribir o seu nome. Por iso, moitos veciños nas aldeas contrataban a un mestre, que normalmente non era tal, para que lles ensinase as primeiras letras aos seus fillos. Nacían así as escolas de Ferrado. Delas, trátanos a seguinte historia. Antón ten 9 anos, pero xa hai 4 que lles axuda aos seus pais en todas as tarefas. Están prácticamente comezando os traballos do verán. Despois de sachar o millo e as patacas, aínda queda recoller a erva, segar o centeo e mallar. Os pais de Antón aproveitan unha visita de Amable, un veciño da parroquia, e pídenlle que lles lea unha carta que lles mandou un tío que está en América. Amable é labrego como a eles, pero sabe ler e escribir, e na época de menos traballo apréndelles as primeiras letras aos nenos e nenas da parroquia que os seus pais deciden mandar á escola. Amable dilles aos pais de Antón que este ano o cativo debería empezar na escola, e así, xa en pouco tempo, poderían deixar de depender del para ler as cartas que lles chegasen. Os pais de Antón xa falaran do asunto anteriormente e non fai falla moito para convencelos. Afortunadamente, as cousas semellan irlle ben ao tío de América, aínda que tampouco dá moitos detalles de como é a súa vida. Antón xa non pensa no que di a carta. Está imaginando como será o primeiro día de escola cando chegue o mes de novembro. A vida de Antón, como a de calquera neno labrego, non era nada doada. Pouco tempo para xogar e moito para traballar e para botar unha man nas tarefas do campo. Por iso, tiveron tanto éxito as escolas de Ferrado, porque só funcionaban no inverno, cando a intensidade de traballo era menor no agro. Pero, por que se chamaban escolas de Ferrado? E quen eran os mestres? Chamábanse escolas de Ferrado porque os veciños lle pagaban ao mestre, a quen lle chamaban escolante, un ferrado de millo ou centeo por alumno e por temporada. Non era moito, pero é que o escolante normalmente era un labrego máis, ou un mariñeiro, ou un artesán que tiña unha instrucción moi limitada. Ou sexa, sabía ler e escribir, as 4 regras e pouco máis. Impartía as clases na súa casa ou na casa de algún veciño, en cuartos, en cociñas ou alpendres, case sempre en malas condicións. Paralelamente á extensión das escolas de Ferrado en Galicia, empezan a implantarse por toda España as primeiras escolas públicas. A principal diferenza é que as públicas tiñan un mestre titulado
e case sempre mal pagado polos concellos. Os distintos gobernos liberais durante todo o século XIX aprobaron unha serie de leis que configuraron a rede escolar pública. A máis importante foi a Lei Moyano de 1857, que establecía a obrigatoriedade do ensino para os nenos de entre 6 a 9 anos e prevía unha escola pública en cada cabeceira de concello. A altura de 1855 créanse 1.136 escolas públicas en Galicia. A maioría eran temporais e non contaban con locais específicos. Daquela non había estradas, nin autobuses, nin colexios rurais agrupados como este de Guitiriz. E aínda que na cabeceira do concello existise unha escola pública, os nenos non podían ir e vir andando todos os días no inverno desde as aldeas máis lonxanas. Daí a importancia que tiñan as escolas de ferrado que había en tantas parroquias, sobre todo aquí, na provincia de Lugo. Hoxe vai ser o primeiro día de escola para Antón. Non dormiu moi ben pola noite, e aínda que coñece o mestre e sabe que é amigo dos seus pais, preocúpalle que aprender as letras sexa moi difícil e que os rapaces máis vellos se metan con el. A nai falou cunha veciña do mestre para que lle dea a Antón todos os días un prato de caldo. Despois, o neno comerá o que leve, un pouco de pan, un chourizo cando haxa, ou cunha tallada de touciño. Por ese prato de caldo ao día, os pais de Antón terán que irlle axudar a esa veciña unha semana na sega do ano que ven. Pero hoxe, Antón tamén vai estrear os zocos que lle trouxo o seu pai da feira de Guntín. Cando os probou non quixo dicir nada para que non lle fixeran levar os vellos á escola, pero xa lle deu a impresión de que eses zocos lle quedaban grandes demais. Vai a manía que teñen os pais de mercar todo para as medras. En tal caso, tanto ten. O que non pode é presentarse o primeiro día de escola cuns zocos rotos e vellos. Iso sería unha vergoña. Ao pouco de saír da casa, Antón decátase de que efectivamente os pés lle andan bailando dentro dos zocos. Agora sabe que por riba os pais vanlle rifar por dicir que lle quedaban ben cando os probou. Leva unha hora andando e aínda lle queda un bo treito para chegar ata a casa do mestre, pero élle imposible seguir. Ademais, se chega así, coxeando, vanse rir del os outros nenos e rapaces da escola. Non pode comezar con tan mal pé. Por iso, decide dar volta, pedirlles perdón aos seus pais e a ver se lle curan rápido as vexigas dos pés e lle compran outros zocos novos e máis pequenos. Estes haberá que gardalos pro ano que ven. Hoxe vemos na televisión noticias de pais que denuncian que os seus fillos teñen que andar case 1 quilómetro para chegar ao autobús escolar. Moitos galegos de certa idade ao escoitar isto sorrín porque recordan que cando eles ían á escola tiñan que andar 4 ou 5 kilómetros para ir e outros tantos para volver. Hoxe, por fin, é o primeiro día de escola para Antón. Estes zocos sí que son do seu número e está contento con eles. Os outros nenos xa os teñen todos cheos de lama porque xa levan unha semana de escola. Por iso, non lles importa andar estoupando nas pozas. A Antón tampouco lle importa moito porque sabe que logo os vai ter tan negros como os dos demais. Sente que os demais nenos son como a él e, ademais, sorpréndelle que no grupo tamén haxa algunha nena. Claro que agora toca descubrir como vai ser a súa primeira clase. Antón agradece a confianza que lle dá o mestre. Ten fama de recto e non admite que os alumnos se distraian con cousas que non teñen que ver coa clase. As leis educativas establecen que as clases deben estar separadas por sexos, pero a iso nin o cura da parroquia lle fai caso porque sabe que é imposible de cumprir. O mestre aproveita que Antón ten que aprender as primeiras letras para comprobar se os alumnos máis vellos lembran o pouco que aprenderon o ano pasado. Daquela, case non circulaban libros polas aldeas agás catecismos, almanaques ou o famoso calendario zaragozano. Como libros escolares existían só os populares silabarios ou cartillas, aínda que estes supoñían un desembolso económico para as familias. Así que,
As partillas e outros documentos vellos eran utilizados como textos para aprender a ler, con todas as deficiencias caligráficas e ortográficas que estes documentos podían ter. Aos pais dos nenos non lles parecía mal esta práctica, porque pensaban que este tipo de documentos eran cos que os nenos terían que enfrontarse no futuro. Despois de ler, o segundo que tería que aprender Antón sería a doutrina cristiá, estudiando de memoria o catecismo do padre Astete. O seguinte paso sería a escritura. Empezábase na pizarra porque era máis económica e ademais tiña a vantaxe de que se podían facer correccións. Só despois se utilizaba o papel, a tinta e a pluma. Por último, o mestre ensinaría a Antón algo de contas, como moito as 4 regras de aritmética, ou sexa, sumar, restar, multiplicar e dividir. Con esa bagaxe educativa e co que aprendese da vida, Antón tiña que enfrontarse ao mundo. Esta é unha típica escola de Ferrado recreada aquí no Museo Pedagóxico de Galicia, en Santiago. E este é un tego. 2 tegos fan un ferrado, que cheo de gran era o que cobraba un mestre por alumno e ano. Mestre que normalmente lle falaba aos seus alumnos en galego, pero que tiña en castelán todo o material disponible para ensinarlles a ler. Ademais, as leis educativas obrigaban o uso exclusivo do castelán na educación. Pero moitos daqueles mestres dificilmente podían ensinar o castelán que non sabían. Iso sí, como deixou dito Castelao, os nenos aprendían que falar galego era falar mal e falar castelán era falar ben. A todo agora vimos como era o sistema educativo dos xesuítas, do que os principais beneficiarios eran as clases acomodadas. E acabamos de falar das escolas de Ferrado, nas que moitos galegos aprenderon as primeiras letras, pero pouco máis. E que pensaban as elites de que o pobo estudase? Pois Ramón Otero Pedrallo, nos Camiños da Vida, poñía en boca dun abade ourensán do século XIX o seguinte: as letras sonlle boas para os fillos dos pobres que non gustan do rabo da aixada e queren medrar collidos ás faldras do señorío. A altura de 1900, o analfabetismo seguía sendo moi alto en Galicia. Aproximadamente só a metade dos homes e 1 de cada 5 mulleres sabían ler e escribir. As nenas que ían ás escolas públicas, sobre todo nas vilas e nas cidades, aprendían a ler, pero dábaselle moita importancia ao catecismo, aos preceptos cristiáns e á costura. As nenas debían ser encauzadas moralmente, xa que existía a idea de que a instrucción podía viciar ou corromper á muller. Ademais, saber escribir supoñía autonomía e certa independencia que a sociedade non estaba disposta a admitir. En cambio, víase con mellores ollos a realización de labores como coser ou calcetar. En colexios como este da Compañía de María de Santiago, fundado xa en 1759, empezaron a estudar as nenas galegas, aínda que ao principio fosen as de clases máis acomodadas. A protagonista da nosa historia non era de clase acomodada nin tivo que estudar o catecismo, pero sí foi á escola, a unha das escolas laicas que tamén existiron en Galicia. Lucía ten 10 anos e gústalle moito que a súa nai a peitee, pero faino moi poucas veces. A nai de Lucía traballa na fábrica de mistos da Coruña e ten pouco tempo para atender os seus 5 fillos. Non obstante, hoxe é un día especial para Lucía. A súa profesora vaina levar de excursión para ver monumentos e pasear a carón do mar. O pai de Lucía traballa como tipógrafo. É un home de ideas avanzadas, pertencente á Antorcha Galaica de Libre Pensamento, unha sociedade que integra a republicanos e masóns, pero tamén a algún anarquista como a él. Está convencido de que as nenas tamén teñen dereito a unha educación, iso sí, sen que a relixión estea polo medio. Estamos na Coruña, na sede do Ateneo Republicano de Galicia. Os republicanos do século XIX, xunto cos masóns, os librepensadores e tamén os anarquistas, fundaron as primeiras escolas laicas de Galicia. A primeira escola laica de Galicia fundouse en Ferrol en 1888 e sabemos pouco dela, agás a través de algunhas novas dos xornais da época. Despois creáronse outras tamén en Ferrol, na Coruña e Vigo,
os lugares onde os sectores liberais e o movemento obreiro, en particular o ligado ao anarquismo, tiñan máis forza. Nun dos xornais republicanos da época, en El Telegrama, editado na Coruña, podía lerse un artigo en 1889 que definía o sentido das escolas laicas. La escuela laica es simplemente un templo levantado a la virtud. Aquí se practicará santa y tranquila tolerancia y no hemos de atacar a ninguna religión, porque a todas respetamos. Nosotros queremos que nuestros niños estudien los fenómenos de la naturaleza, que sepan que el trueno y el relámpago no son como a nuestros abuelos se decía, la voz tronante de Dios que desafía a los mortales. A escola laica onde estudaba a protagonista da nosa historia estaba situada nesta rúa Juan Canalejo da Coruña, daquela coñecida como Rúa do Socorro. Esta escola iniciaba a súa andaina en 1897 e ocupaba o mesmo local que a sociedade que a patrocinaba, a Antorcha Galaica do Libre Pensamento. Nun principio, a escola era só para nenos, e máis tarde, en 1910, incorporáronse tamén as nenas. Da Escola Laica da Antorcha, sabemos que o seu director era Constancio Romeo, un destacado propagandista ácrata aragonés. Contaba con case 200 alumnos que dispoñían de material diverso, desde mapas a láminas da natureza. A diferenza máis significativa coas escolas públicas era que, en vez de religión, había unha asignatura de moral e urbanidade. Lucía, coas súas compañeiras de clase, camiña pola area dunha praia coruñesa. Segue con moita atención todo o que lles explica a súa profesora, Luisa Elizande, que é a muller do director da escola. Ela dalles clases só ás meniñas, a maioría fillas de obreiros ou artesáns da cidade. A mestra explícalles como se produce o fenómeno das mareas e como estas deixan a súa pegada na area. As alumnas pasan o ben con todo o que lles conta a profesora e aínda máis cando esta lles manda buscar na area distintas cunchas co fin de confeccionar un álbum da natureza. Lucía ten a sorte de achar unha enorme caracola que, se a mestra lle deixa, vaille a regalar a seu pai. Paseos pola natureza, como os que se daban na escola laica, pertencían ás novas ideas de renovación pedagóxica que se estenderon por toda Europa a finais do século XIX. Aquí en Galicia, esas ideas viñeron do outro lado do Atlántico, do mundo da emigración. Aqueles emigrantes construíron escolas por toda Galicia. Moitas delas creáronse co mesmo ideal racionalista que inspiraba os colexios laicos. Os galegos de América construíron no primeiro terzo do século XX máis de 300 escolas por toda Galicia. Edificacións nas que se notaba a preocupación polas condicións arquitectónicas e hixiénicas dos novos edificios, lonxe das miserias de moitos centros públicos. Chegaban tamén innovacións no xeito de dar clase, que apostaban por unha aprendizaxe práctica e lóxica, fronte á memorística e con materias novas, como a educación física ou a cívica. Gran parte destas escolas eran neutrais, o alumno podía elixir estudar religión ou non, e outras eran netamente laicas. Unha daquelas escolas laicas, fundada en 1929, foi esta de Bandeira, en Silleda, hoxe convertida nun centro cultural. Esta escola, como moitas outras laicas, sufriu a persecución dos sectores máis reaccionarios da sociedade, malia que contaba coa aprobación das leis. O colexio da Antorcha Galaica tamén tivo que facer fronte a este tipo de dificultades. Pero, para Lucía, a protagonista da nosa historia, os problemas non ían facer máis que medrar. Lucía chega á súa casa ilusionada e disposta a regalarlle ao seu pai a caracola recollida na praia. Pero vaise a topar de fronte cunha realidade inesperada. Os sindicatos teñen convocada unha folga xeral contra a carestía da vida e as autoridades están detendo aos máis destacados militantes dos sindicatos e a obreiros. O pai de Lucía é un deses homes que acaba na cadea. En poucas horas, a vida de Lucía cambia radicalmente. Deberá deixar a escola para axudar na casa e quizáis entrará a traballar coa súa nai, como facían moitas fillas de misteiras e cigarreiras. A pesar das dificultades, as escolas laicas mantiveron a súa actividade e aumentaron o seu número durante a Segunda República.
Esta é unha recreación dun aula daquel período histórico que foi especialmente positivo para o desenvolvemento do ensino. Durante a Segunda República, fíxose un verdadeiro esforzo por mellorar a calidade do ensino e por estendelo. En Galicia aumentou a poboación escolarizada ata un 50%, ao tempo que medrou o número de profesores. Puxéronse en marcha proxectos innovadores como as misións pedagóxicas, que levaron polo rural bibliotecas itinerantes, audicións musicais ou conferencias. A Guerra Civil truncou a reforma educativa e o franquismo procedeu á depuración e castigo do profesorado republicano. Co franquismo, a Igrexa volvía a recuperar un extraordinario poder na educación e regresaban ás aulas a doutrina cristiá, os métodos memorísticos e a separación por sexos. Só a mediados dos anos 60 se comezaron a abrir as portas a un ensino renovado e con novas aportacións pedagóxicas, coas que se iniciaba a verdadeira universalización do ensino. Neste capítulo contámoslles como ao longo da historia evolucionaron e tamén conviviron distintos modelos educativos. Hoxe o ensino é un dos grandes problemas e retos para a nosa sociedade. O control de educación foi sempre un obxectivo para todos os poderes, pero conforme aos valores da democracia, a educación é unha responsabilidade de todos os cidadáns.